cas vacas un pouco á aventura, porque meus pais tiñan 7 ou 8 vacas, que era, bueno, moi pouca cousa, e tirámonos un pouco, pois, a ver que pasaba. Quedámonos aquí, fomos empezando a facer a primeira cuadra, que é onde temos hoxe a recría, e pouco a pouco fomos aumentando, e o que nunca pensaríamos era chegar ao que temos hoxe en día. A base de moito traballar, poucos días libres, e poucas vacacións ou case ninguna. Vémonos un pouco indefensos, porque todo sube, a luz sube un montón, o abono tamén, os piensos tamén, e por outro lado temos as fábricas do leite que cando lles parece, pois únense como son poucas, e dannos un estacazo e sin saber nin como nin porqué, baixanos o precio do leite e non temos recursos para podernos defender dese sistema. É un produto perecedero, entonces telo que sacar sí ou sí, eles son catro industrias e bueno, fándenos pois o que queren, un pouco o que queren. Aquí a fauna salvaje afecta bastante. O lobo, por exemplo, xa nos matou por varias veces novillas, que son as que están fora. Bueno, agora, desde que temos uns mastines, parece que ese problema que se reduciu algo. Non sabemos moi ben se foi relacionado cos mastines, se foi casualidade. Eu creo que o jabalí cada vez se agrava máis. Cada vez hai máis, dicen que non, pero eu creo que é todo ao contrario. Cada vez hai máis jabalí, está máis estendido e cada vez fai máis daño. E ao lobo, pois igual, exactamente igual. Antes tiñan máis que comer en soutos, o lobo tiña animales que mortos por aí, que tiña máis onde alimentarse. Agora non hai nada. Teñen que vir ao vivo e o jabalí ten que ir ao maíz, porque castaños non hai, carballos tampouco para comer landras, entonces teñen que vir ao que cosechamos os ganaderos. Neste traballo, pois, o que queda aínda para evolucionar é pois poder ter algún día libre, poder desconectar algo máis desto, que non hai moito xente que se queira dedicar a isto, entón non tens moito de quen botar mal. Bueno, ir evolucionando como vai evolucionando todo un pouco en general. Unha muller no rural, aquí en Castro do Rei, pois como noutros sitios seguramente, tempos atrás era máis difícil, pouco a pouco vamos progresando e os cambios vanse notando. Eu estou moi contenta e moi feliz de vivir aquí, de feito o rural encántame, é a miña pasión, o que nunca cambiaría sería o poder criar os fillos día a día, vendoos desde que nacen, desde o minuto cero hasta o último minuto do día, como van para o colegio, veñen, volven a ir, actividades, unhas cousas e outras, cuidar os teus maiores, para min algo tamén super importante. Para min todo iso non hai cambio, vaya. Pódese vivir como en calquer outro sitio, máis os cambios que bueno, se van facendo pouco a pouco, vai cambiando todo. Hoxe non é como hai 30 anos ou máis atrás, que era, bueno, bastante difícil vivir aquí, sobre todo para unha muller no rural. Hoxe hai moitos cambios e cada pouco vaise cambiando máis, non é tan complicado. Eu animaría a xente a que se quedara no rural.